A maneira na que me metín no proxecto foi a través dunha chamada. Eu estaba ensaiando un espectáculo en Ourense, no auditorio, estaba entrando no garaxe, foi todo moi raro, non? Recibí unha chamada de Sara Horta, precisamente, que me dixo: vouche mandar un guión, ti leo con calma e dime se che interesa isto, porque pensamos en ti para este personaxe e tal. Entón eu, en canto puiden, lín o guión, acabei de lelo e dixen: non sei o que acabo de ler, sei que me apetece mogollón facer isto, que ten algo que me mola un montón, pero necesito colocar as cousas, porque a nivel narrativo, así como dunha primeira lectura, non sabía eu como compoñer a historia xeral, non? Deille unha segunda lectura, xa falei con ela e tal, despois reuníme con Andrés en Lugo, que eu tamén son de Lugo, entón xa era unha cousa que tiñamos en común a parte dese guión que nos gustaba, e así empecé. O meu papel é Alex, que é unha rapaza, que parte dun lugar que parece bastante convencional e despois vanlle acontecendo ao longo da peli unha serie de circunstancias que ela non contaba con elas. Pero bueno, non podo dicir máis porque senón fago un super spoiler. Situacións super desagradables, agresivas e violentas. Bueno, alguna situación guai tamén hai, iso hai que decirlo, alguna. Sí. Hai dúas en concreto, non? Unha, dúas, sí. Eu veño do teatro e tal, entón, como que me colleu así o proxecto moi ilusionada e o equipo tamén me ilusionaba moito porque eles víanse que tiña moita confianza no que estábamos facendo. A xente sempre me pregunta, despois de ver a peli, se o pasei moi mal. E a verdade é que o pasei moi ben, inda que non o pareza, porque eu creo que temos a virtude de poder separar, non? Cando estamos en circunstancias e cando non. Si que é certo que as partes, sobre todo, que tiñamos xuntos eran moi intensas, entón había como un traballo necesario despois de tranquilidade, de calma, de que sí que se necesitaban, polo menos pola miña parte, uns minutos para volver á realidade despois do que acababa de pasar. Porque son escenas bastante duras. A verdade é que non foi difícil chegar ata aí, non sei como dicilo. Entón eu confiaba plenamente nel, que tampouco é algo que me pasara moitas veces, non? Porque con determinadas escenas de risco, además que non nos coñecíamos de nada, nunca traballábamos xuntos. Non, nese sentido foi unha situación bastante extraordinaria, non? Porque tamén por limitacións da produción non houve moito tempo para facer ensaios. Literalmente, Andrés non tivo a oportunidade de ver a todos os actores xuntos nunha habitación, nin sequera para falar da película, xa non para ensaiar. Nin para facer unha lectura de guión. Nada, entón, de repente, porque o código de interpretación é peculiar tamén, porque as situacións son bastante extremas, fora do común, tratadas desde un certo realismo, pero tamén moi disparadas, non? Porque os personaxes son arquetípicos, pero non o son. Entón había aí un risco de que a cousa simplemente non saíra ben porque os actores individualmente tomaban decisións que logo non encaixaban na montaxe final. Pero grazas á dirección de Andrés, por suposto, e tamén unha certa, non sei, que todos empapámonos moi ben dunha forma casi inconsciente, diría eu, da idea da película, da atmósfera que buscaba Andrés. Entón entramos todos con relativa facilidade, creo, ao final. Eu non estou moi a favor dos coloquios despois da peli, precisamente polo que me pasou a mí mesma.
porque eu despois de vela por primeira vez estaba como todo o mundo expectante preguntándome e eu non tiña ganas de falar directamente, eu tiña ganas de repousar e intentar colocar o que acababa de ver, non sei, como darlle un sentido tamén a moitas cousas que non podía facelo así como de primeiras. Pois un saúdo para a Mostra de Curtas de Noia e encantados de estar aquí, que o pasedes moi ben.